máis nun partido complicado diante da Cultural Leonesa. Bueno, foi un partido bonito, con goles, e un partido dos que paga a pena ver. Unha mágoa que o resto de equipos galegos non poidan seguir o Ronsel do Racing, pero que o que sempre falamos, o raro é que o Racing non estivera máis arriba do que comezou, digámoslo así. Pero pouco a pouco, bueno, pasan as xornadas e cada equipo vai se poñendo no seu sitio. Eu creo que a segunda vez no seu grupo primeiro xa comeza a coller moita forma. Sí, está claro, ademais, bueno, vemos os equipos de arriba que están xa dende o principio, salvo o Racing, con un comenzo de temporada forte. O Racing está empezando a coller porque, bueno, o poder da súa plantilla así o di. Bueno, o primeiro gol de Racing é un dos que postulamos a mellor gol do fútbol galego, o control... Me parece moi bo gol. E o golazo marcado por Dani. A Cultural Leonesa é un equipo que vendeu moi cara a derrota. Estamos a ver ese gol tamén bonito, sobre todo a asistencia, esa asistencia co peito que é moi complicada, o gol de Gonzalo. A verdade é que o partido foi moi intenso, os goles que se marcaron foron de moi boa factura, de moita calidade. É o que te dis, Xosé Luis, que foi un partido un tome e daca, gañou o Racing, pero a Cultural puido facer moito dano. Aquí temos esta ocasión clarísima. Os cambios deronlle un salto de calidade ao Racing, porque Dalmau, na acta deronlle o gol a Dalmau, aínda que en realidade marcou Gonzalo en propia meta. Como na acta lle deron a Dalmau, nós tamén lle imos a dar, que ademais foi que nos celebrou... Ademais, como a xogada foi súa, pois ten todo o dereito. Deste xeito, pero bueno, veremos na repetición como Dalmau o que pretendía facer era un pase cara atrás, tocou o xogador da Cultural e acabou marcando 2-1, o 3-1, outro rapaz que saliu dende o banco, Adrián Cruz. Bueno, que importante aportación de novas fichaxes, xogadores que comezan a sair dende o banco, José Lu ten marcado nas dúas xornadas anteriores. Eu creo que todo volve ao rego no Racing de Ferrol. Sí, o estrano era a situación anterior. Sí, a situación anterior. E ao final o gol, bueno, que tamén nos alegramos por este autor do gol, Diego Peláez, un xogador fantástico que deixou moitas pingas da súa calidade en Galicia e que tamén marcou neste partido. La mejor manera es encadenar victorias. Esto siempre te da un impulso y desde luego, pues hombre, te hace estar más tranquilo porque el equipo, pues bueno, ya se está habituando a ganar y esto es lo mejor. Cambia moito, ¿no? É verdad que xa non só polas vitorias e polos puntos, sino polo xogo, ¿no? Do equipo, pola confianza que se ve, ¿no? En querer a pelota, en cousas que a principio de temporada pues non éramos capaces de lograr, ¿no? Está la línea por fin a seguir, que es la que necesita el Racing para seguir hacia arriba y acercarnos a esos puestos de cabeza que es donde tenemos que estar a final de temporada, ¿no?